A Asociación Galega da Lingua cumpre 30 anos e vai no celebrar o próximo sábado cun acto aberto no Museo do Pobo Galego. Hoxe quixemos coñecer un pouco máis deste colectivo que loita pola integración da nosa lingua no ámbito lingüístico do portugués. Entenden en Agal que galego e portugués son a mesma cousa e advirten que iso é unha gran fortaleza nun momento no que Brasil se está posicionando como unha das grandes potencias do mundo. Poucas asociacións poden presumir de chegar aos 30 anos de vida e menos aínda de facelo en pleno estado de forma. Agal, a Asociación Galega da Lingua, é unha delas. Naceu en 1981 baixo a premisa de que o galego e portugués son unha mesma lingua e co obxectivo de establecer no noso idioma a denominada normativa reintegracionista. 3 décadas despois, aseguran en Agal, esta posición gaña adeptos. O Brasil actualmente é a 7ª potencia mundial e calculan que chegará a ser a 3ª ou a 4ª en 20-30 anos. E entón as Olimpiadas van ser no Brasil, o Mundial vai ser no Brasil, e entón todo iso coloca o tema da lingua, o tema do portugués nun primeiro plano. Vai ser super rápido, talvez o próximo ano Brasil estará por todas partes. Se Brasil está por todas partes, a nosa lingua debería estar por todas partes. Entón, non creas, creo que é un momento magnífico para a nosa estrategia. Para achegar máis xente á súa posición, Agal foi mudando de estrategias, inicialmente de corte máis académico. A chegada de Valentín Rodríguez á presidencia do colectivo en 2009 deulle á asociación un carácter máis divulgativo. Por exemplo, facemos cursos de lingua no Porto, e aí chega xente de todo tipo. Facemos obradoiros nos centros de secundario para mostrarles aos rapaces que o galego é a súa vantaxe competitiva. Non son máis altos que os tipos de Madrid, que os rapaces de Madrid, non son máis bonitos, eles dicen que sí, mas non son máis bonitos, son iguais, non son máis rápidos, non son máis intelixentes, teñen unha lingua que eles non teñen, e esa lingua permítese chegar a un sitio que eles non poden chegar. Entón facemos ese tipo de actividades, menos académicas e máis divulgadoras. Aínda así, Agal suma a día de hoxe uns 400 asociados, se ven vai gañando uns 50 cada ano. A partir de xaneiro, a asociación inicia unha campaña de afiliación na que quere transmitir unha idea. O reintegracionismo, aseguran en Agal, non é acabar co galego. Eu o que lle diría a esas persoas é que, pelo facto de mudar o sotaque, pelo facto de mudar a musicalidade, pelo facto de falar como falam no Brasil, tudo isso é o mesmo. Quer dizer, é uma questão de músicas. Eu posso falar assim, como estou a falar agora, eu posso falar mais fechado, como falo em Portugal, eu posso falar como estou a falar agora. Quer dizer, tudo é o mesmo. São 3 formas diferentes de falar a mesma língua. Eu o que convido as persoas a que abran a mente, que disfruten, que vivan o galego como sendo unha lingua mundial, que é moito máis interesante que vivela como se fose unha lingua só galega. É moito máis interesante. Agal celebrará os seus 30 anos de vida o próximo sábado a partir das 11 da mañá no Museo do Pobo Galego. Será cun acto no que se fará un repaso pola historia da asociación e o que está convidada toda a cidadanía.